Bueno, este é o modelo que dixen antes da colmena, igual que a outra, un tamaño para a ventana. Bueno, fibra de polistireno, darlle a forma e facer os buratos para que semelle unha colmena. Despois poñerlle as abellas aí e fijalas con, neste caso, con parafusos, porque detrás hai unha madeira.